O Bonito do Norte causou expectación hoxe en Lugo na presentación da 35ª edición da Feira de Burela. El Bonito está exquisito y lo vamos a recomendar para que se anime la gente y venga y lo coma. A cita turístico-gastronómica terá lugar esta fin de semana no Porto Burela. Hai que considerar ao Porto de Burela como o máis importante en cuestión de pesca de todo o litoral cantábrico. Destaca moitísimo o Bonito porque é fundamental, aí deu moitísima economía, deu moitísima oportunidade a moita xente. A versatilidade deste peixe azul comprobarase na degustación do sábado día 3 cos pratos clásicos e o domingo en Marmitaco. Aparte de prepararse Bonito en 5 formas diferentes, gastar e consumir 3.200 kilos de Bonito, que non é pouco, bueno, pois vai estar tamén rebozado esa feira con actuacións musicais, ca concurso de pintura de mural a Marte e tamén con Produar. E que, paralelamente a do Bonito, dende hai case 2 décadas, celébrase a Feira dos Produtos Artesanais e Ecolóxicos. Concorren 52 expositores. Consideramos que a Feira do Bonito promociona o noso produto estrella da pesca e por ese motivo organizamos unha feira de produtos de artesanía e de ecoloxía, onde poñemos en valor todos os nosos recursos pesqueiros, agrícolas e artesanía. Dende comezos dos anos 90, a Feira do Bonito ten lugar o primeiro sábado do mes de agosto. É todo un referente na provincia de Lugo, en todo Galicia, durante a primeira semana de agosto, tanto a Feira do Bonito como o Produar, non? Dous elementos que se conxugan á perfección, que se complementan e que ademais converten durante ese fin de semana o que é a provincia de Lugo, concretamente Burela, no punto neurálxico pois da exaltación dun produto como é o Bonito, que sofriu unha longa evolución e que, bueno, pois xenera emprego, xenera actividade económica e tamén turística. Este ano estrea o recoñecemento de Festa de Interese Turístico Nacional. A primeira Feira do Bonito celebrouse no ano 83 como final, por así decilo, de unhas xornadas de cultura que organizaba a Ledicia naquel momento, centradas no teatro e no baile e música tradicional. Naceu ao amparo da Cofradía de Pescadores, se pode decir, nos primeiros anos, buscando o consumo do Bonito en fresco. O pregón da feira a cargo da actriz Mariñá Estíbaliz Veiga terá lugar o sábado ás 2 da tarde e pola noite concerto con Xosé Manuel Budiño.